Inspiro é o cuarto encontro interxeneracional entre o tecido empresarial e o ámbito formativo, que ten o obxectivo de vencellar a ensinanza co mundo empresarial de xeito bidireccional, é dicir, poñer en contacto as ideas e o talento dos estudiantes coa experiencia das empresas. Este ano volven ser 10 finalistas os que, digamos, defenderán as súas ideas frente a un xurado que constame que o vai ter difícil como todos os anos, porque cada ano aumenta a calidad dos proxectos que se presentan, esas ideas innovadoras que queren, pois, de alguna forma, incidir e transformar o panorama empresarial da provincia de Ourense. E, como non decilo, pois un pouco é a semilla de posibles futuras empresas que ao final é o que necesitamos en todo o entramado empresarial ourensán. Qué necesario es, ¿no? Eso de inspirar, sobre todo a los jóvenes. Creo que a mí me toca mano a mano con ellos y darle esa chispa y un poco esa ilusión, porque sí, están muy ilusionados. Creo que es como la semilla o el ingrediente fundamental para crear futuro en nuestro territorio y en nuestra provincia. Desde Ourense tenemos un programa que es Aprendiendo a Emprender y lo que hacemos a través de varias sesiones es un poco no solo incentivar, motivar y generar esa curiosidad tan necesaria de emprender como actitud de vida máis que outra cosa, porque é moi necesaria. Nos pola nosa banda facemos tamén unha aposta do Centro Galego de Innovación co programa Innovatec FP, no que pomos a disposición das empresas o talento da FP, teñen que resolver, 20 empresas propoñen retos e teñen que resolver eses retos. No froito dese programa, no que estamos xa na terceira edición, constituíse xa a primeira empresa, e temos no noso espazo de emprendemento industrial pois acollidos uns emprendedores que están desenvolvendo a súa idea de negocios. A relación entre a universidade e este concurso de proxectos pois é claramente mutuamente beneficiosa, xa que ofrece aos nosos estudiantes a oportunidade de desenvolver as súas habilidades empresariais, que traballamos moitísimo con elas nos distintos graus do noso campus, fomenta a innovación no noso campus e aparte, pois, como non é unha ferramenta perfecta para estreitar os vínculos entre a nosa institución educativa e a comunidade emprendedora, que cada vez queremos a universidade pola máis ao servizo da empresa, do territorio e da sociedade. Nos, dende a Consellería, nos inspiramos, nunca mellor dito, para todos os programas que desenvolvemos nun proceso aberto de colaboración público-privada e nun proceso aberto de escoita de axentes sociais e económicos. Inspiro, unha nova edición de Inspiro, polo cal felicito a Expo Ourense e a Digital World por tan extraordinaria e valiosa aportación ao ecosistema de emprendemento. Para nós é un baluarte fundamental de pois eso, impulso para seguir a traballar no emprendemento. Moito talento da xente xoven, pola que hai que apostar, que son o futuro, pero ao talento hai que darlle oportunidades, e oportunidades como Inspiro. Se non inspiramos, o talento non vale por si para nada. Por lo tanto, como está dito todo, eu quero que esta plataforma sea a semente, e quero que penso que o queren todos os que estamos aquí, a semente de empresas e de emprendedores para o noso futuro, que sempre é esa renta máis cuantiosa de imaginación e que sempre é o produto do pasado e do futuro para facer empresas competitivas e para facer un futuro para todos os que deixamos e que nos van a sustituir a nós, e ese relevo xeracional que tantas veces falamos.